de negociación. Pois ten aquí a palabra a señora concelleira de Persoal. Bos días a todas e a todos. Pois, como ben di o punto, traemos a aprobación inicial o regulamento da Mesa Xeral de Negociación. Como todos sabemos, a Mesa Xeral de Negociación será competente para a determinación das condicións de traballo comuns a persoal laboral e funcionario do Concello da Pobra do Caramiñal. En este regulamento recóllese os tipos de mesas de negociación, a súa composición, o que é moi importante, ese autotune. Recóllese que é o máis importante, pois como van a ser as votacións en cada unha desas mesas que se van a celebrar. Bueno, tedes o regulamento ao completo, se tedes algunha cuestión que comentar. Esta é a súa aprobación inicial. Si se aproba, se publicará no Boletín Oficial da provincia para someter a información pública e a audiencia aos interesados polo prazo de 30 días para a presentación de reclamación e suxestións as cales serán resoltas polo Pleno. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Vic. Concelleira do PSOE. Bos días, vamos a votar a favor. Gracias. Concelleira portavoz do BNG. Sí, bo día. Nós imos a votar a favor. É un regulamento que se está traballado sobre elo, un regulamento que non só responde a cuestións do goberno, sino tamén dos asentes sociais, como son os sindicatos, e que é preciso, bueno, pois, por motivo de legislación, pois, votalo variado. Gracias. Concelleiro portavoz de Nos Pobra. Perdón, sí. Concelleiro portavoz do PP. Pois non sei se alguén ten algo máis que engadir, se non procedemos á votación. Bueno, pois votos a favor do regulamento. Votos en contra. Abstencións. Pois queda aprobado por 7 votos a favor e 6 abstencións. Pasamos agora ao punto 4, que é a moción do Grupo Municipal do BNG sobre a vaga de lumes forestais que asolou Galiza no mes de agosto e as medidas necesarias para evitar que se repita esta catástrofe mediante unha política claras, porque hai unha diferenza entre o que di, por exemplo, o sistema europeo Copérnicus, as miles de hectáreas queimadas, e o que di a Xunta, que sempre vai por detrás e sempre minimiza, con respecto ao Copérnicus, minimiza a cantidade de hectáreas queimadas. Ben, por non enredarme moito, nós creemos que, bueno, a xestión da Xunta dos lumes deste ano, dos lumes de agosto, fundamentalmente na provincia de Ourense, pero non só, porque lembremos que antes dos grandes incendios de Ourense houbo incendios relativamente importantes en outras zonas, como por exemplo en Ponteceso, en Vilaboa, etc. Ben, pero a xestión dos grandes incendios de Ourense, baixo o noso punto de vista, por parte da Xunta foi absolutamente catastrófica e demostrou dúas cousas. Primeiro, que hai que estar en garda todo o ano, Eso é o primeiro, e digo isto porque o propio director xeral de Montes anunciou no Parlamento no mes de xuño que os incendios este ano virían a finais de setembro e outubro, pois non foi así, viñeron en agosto, polo tanto hai que estar de garda todo o ano, e amosaron tamén que de todo a propaganda e de toda a
publicidade e titulares que nos vende a Xunta todo o ano, todo eso na realidade quedou en nada. E quero poñer só un exemplo, non? Non é entendible por ninguén, absolutamente por ninguén, non é entendible que durante 3 semanas do mes de agosto houbera casi 200 persoas correspondentes ás brigadas da Xunta de vacacións. Vacacións que lle foron concedidas pola propia administración en pleno mes de agosto. Mentras tanto, atopámonos con que o presidente da Xunta ponse diante das cámaras a pedir ao Estado español que veñan medios, que veña a UME e que veña todo o mundo cando el ten un número importante, casi 200 traballadores, de vacacións no mes de agosto, 3 semanas de agosto en concreto. Bueno, o que pasou, pois cada quen pode calificalo como queira, nós, insisto, creemos que foi unha catástrofe, non foron quen na Xunta de Galiza, ni siquiera nos primeiros momentos, porque aquí non estamos a falar de que se produciran 200 focos á vez. Isto iniciouse con 6 focos concretos que ni siquiera eran uns cercanos aos outros e ni siquiera foron quen de facerlle frente nos primeiros momentos. Ben, nós entendemos que isto non pode continuar así. Houbo... Perdón, no ano 2017, precisamente a raíz dos lumes dese ano, houbo unha comisión no Parlamento Galego de expertos que extraeu esa comisión unha serie de conclusións para que a Xunta aplicase e unha gran cantidade das medidas que se acordaron en aquel momento están sin aplicar. Por lo tanto, nós facemos aquí unha serie de propostas que nos parecen importantes para non seguir en esta desidia e en esta propaganda que finalmente, bueno, pois cando ven a realidade se ve que dista moito do que é a propia propaganda da Xunta de Galiza. E as propostas que facemos, entre outras, bueno, pois son incluir, bueno, crear un fondo para a recuperación económica, social e ambiental para facer fronte aos danos desta vaga de lumes. En concreto, aí falamos de axudas directas de ata 200.000 euros para reconstruccións de vivendas. Lembremos que as axudas que saliron da Xunta pois fixa un tope máximo de 132.000 euros e con moitos condicionantes e, por certo, con moita burocracia, para tratar de acceder a elas. En segundo lugar, urxir a Xunta a poñer en marcha un plan de emprego, bueno, nos chamamos de Plan de Emprego Verde da Restauración Ambiental das áreas afectadas, que se centraría basicamente na restauración ecolóxica, na protección da diversidade e na recuperación dos solos. En terceiro lugar, solicitamos aprobar, e aquí quero facer fincapé, aprobar unha moratoria inmediata. Sabemos que agora hai unha moratoria da plantación de eucalipto que se incumpreu sistemáticamente e que a Xunta mirando para outro lado. Solicitamos, polo tanto, unha moratoria inmediata de novas plantacións de eucalipto, porque entendemos, non foi o caso exacto da provincia de Ourense, este de eucalipto, pero sí de outras zonas do país e tamén en outros momentos. Entendemos que o eucalipto, xa o dixemos miles de veces, é unha especie que, digamos, fomenta o propio lume, non? En outro apartado, pois propoñemos duplicar os fondos de prevención nos 2 próximos anos. Aquí quero facer, se me permite, un pequeno paréntese. Os fondos de prevención que dedica a Xunta de Galiza para este ano son algo máis de 10 millóns de euros, pero resulta que ou todos están sin convocar ou todos están aínda sin adxudicar e, polo tanto, se están sin adxudicar, están sin contratar, o cal é unha mostra máis desta desidia da Xunta de Galiza. Polo tanto, nós entendemos que hai que reforzar eses fondos. Logo, evidentemente, exiximos o reforzo e a profesionalización dos servizos. Acabamos de ver nos incendios de Barreiros, hai 2 semanas, bueno, pois falta, efectivamente, de profesionalización, non? Aí houbo 5 rapaces menores de 30 anos todos que aínda están no Choac da Coruña con gravísimas queimaduras. Logo, o 6º punto, o que propoñemos é que a Xunta de Galiza asuma a execución subsidiaria das tarefas de limpeza nos casos de incumprimento por parte dos titulares. E aquí outro pequenísimo paréntese. Bueno, a Xunta anunciou agora en ese paquete de medidas que a maior parte volven a ser propaganda, anunciou que se iba a facer cargo
da limpeza das faixas secundarias nos concellos de menos de 10.000 habitantes. Este concello, por exemplo, entraría en esa medida. Pero claro, nós moito nos tememos que isto pode ser outra vez un novo titular, non? Porque en este momento a Xunta tiña que facerse cargo de 157 parroquias priorizadas e non foi capaz, ten sin executar os 2,3 millóns de euros dedicados a eso e agora está falando de facerse cargo de casi 3.000 parroquias en concellos de menos de 10.000 habitantes que nós creemos que vai ser moi complicado se non se poñen a ello. Por lo tanto, nós entendemos que ten que asumilo, pero asumilo en serio. E por último, propoñemos demandar ao goberno galego que impulse, claro, é dicir, unha vez pasaron os lumes, que impulse a revitalización socioeconómica do rural en xeral, poñendo acento, evidentemente, nesas zonas queimadas, porque estamos a falar, neste caso concreto deste ano, de zonas, demográficamente moi deprimidas, donde hai poucos servizos e donde non se fomenta a vida no rural. Por lo tanto, estas son as propostas, esta é a nosa valoración sobre o que ven pasando e estas, agardamos ter o apoio do resto dos grupos, máis nada. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de Vips. Sí, nada, moi rápido. Bueno, eu primeiro vou votar a favor da moción, da proposta. Respecto a isto, nada, comentar que cando de feito aquí pasa moitas veces aquí no Concello, aquí cando debatimos neste pleno, que moitas veces cando se di que isto algo está mal, algo funciona mal, ustedes non se poden escudar en que nos anteriores xa levan moitos anos, aquí o PP leva anos gobernando en Galicia, leva anos que sempre hai problemas de incendios, lóxicamente moitos son provocados, pero está claro que aquí o que falla sobre todo é a prevención, e falla no momento que sacas unha lei de prevención de incendios, como facemos sempre, escurrimos o bulto e lle pasamos esa responsabilidade aos concellos. Eu me acordo cando traballei en 2018, estaba traballando un mes de notificar 300 notificacións a propietarios para limpar as franxas. O Concello pode notificalas, sí, con moito traballo, localizando os propietarios, pero ten capacidade para realmente controlar que esas 300 notificacións o traballo este feito? Pois non ten esa capacidade. Agora anunciaron que o van facer eles, xa o tiñan que haber feito desde sempre, e non escurri este bulto, pero estamos acostumados, non só pasa con isto, pasa co SAF e pasa con outros moitos servicios que, lóxicamente, despois nos botamos as mans á cabeza cando pasan este tipo de cousas. A prevención cada vez é máis importante, estamos cada vez con vagas de incendios máis virulentas, o cambio climático, lóxicamente, está aí, cada vez os veráns son máis cálidos, aquí levaba desde julio un mes e pico sin chover e todo o mundo sabía que en algún momento iban a chegar os incendios. Entonces, sobre todo, prevención, creo que ten que asumir a responsabilidade que lle corresponde a Xunta. Respecto ao que dicía a miña compañeira, que din que van limpar as franxas secundarias e que ela poñía en duda de que o foran a facer, eu tamén o poño en duda cando non son capaces de limpar a estrada C305, que son 4 ervas, pois imaginemos franxas secundarias onde xa tens que invertir bastante máis. Entonces, vámoslo poñer en duda. E despois tamén, aparte de todos os incendios tal, este ano a Xunta se lle acaba de desmontar, neste caso ao Partido Popular, un argumento que viña utilizando sempre que se falaba do tema dos incendios, que era reprochar que o récord estaba nas hectáreas queimadas no ano 2006 co bipartito. Teñen agora a desgracia de haberlo superado con creces, entonces xa non van a poder usar ese argumento que tanto viñan usando cada vez que se debatía isto. Entonces, para o Concello espero que realmente aquí o que nos afecta a nós se ocupen do que lle corresponde, que é notificar aos propietarios se é que o van a facer, que é o que anunciaron. Eso vai axudar, lóxicamente van ter a colaboración da técnica de medio ambiente e da Concellería de Medio Ambiente, pero liberando esa carga de traballo, ese control que os concellos non poden asumir, e é moito máis complicado. E vamos a ver se estas medidas as poñen en marcha primeiro, depois se son efectivas ou non. Pero está claro que non fan ben o seu traballo cando ano tras ano pasan estas cousas. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira do PSOE. Gracias, señor alcalde.
Bueno, pois nós tamén vamos a votar a favor, porque o verán de 2025 creo que pasará a historia como un dos máis negros para Galicia. Máis de 140.000 hectáreas queimadas só en agosto, o 43% do total estatal, con 673 lumes activos e os maiores incendios da nosa historia. E non falamos só de cifras, falamos de aldeas arrasadas, de familias que perderon o seu fogar, de explotacións agrogandeiras destruídas, de ríos contaminados, de biodiversidade desaparecida. Galicia inteira está ferida co que pasou. E compre dicilo alto e claro, moito do que está a suceder podería terse evitado, porque non é só o lume. É a falta de prevención, é a deixadez, é a aposta por un modelo centrado únicamente na extinción mentre se esquece o máis importante: previr, coidar, restaurar e dar futuro ao rural. A Xunta mantén un operativo temporal e precario, que se limita a uns meses do ano, con brigadas que chegan tarde ás tarefas de limpeza e silvicultura. O Pladiga 2025 aprobouse fora de plazo, sen medidas fronte aos incendios de sexta xeración, nin un plan de profesionalización. É dicir, seguimos correndo detrás do lume, en lugar de actuar antes de que chegue. Non podemos aceptar que ano tras ano Galicia viva atrapada nunha espiral de lume, destrucción e abandono. Non podemos resignarnos a que o cambio climático e o despoboamento do rural sexan sempre a excusa para non facer nada. O que fai falta non son diagnósticos, o que fai falta é vontade política. Por iso hoxe reclamamos medidas claras, un plan integral de restauración ambiental e socioeconómico, apoio directo ás persoas afectadas, recuperación da actividade agrogandeira e forestal, un operativo único, profesional e estable todo o ano, a xestión efectiva das faixas de biomasa coa asunción directa da Xunta de Galicia cando non se cumpra, e plans reais de autoprotección e evacuación en todos os núcleos de risco. Non pedimos imposibles, pedimos responsabilidade, pedimos compromiso co noso país, pedimos que se deixe de improvisar e que se poña en marcha unha estrategia global, seria e continua, porque Galicia non pode soportar máis veráns convertidos en catástrofe, e a responsabilidade absoluta de todo isto é o Partido Popular. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz de Nos Pobra. Ben, bos días. Desde Nos Pobra valoramos a moción e estamos, pois, por suposto, de acordo co fondo da moción. Evidentemente, cada grupo político, cada organización podría facer de maneira diferente, facendo máis fincapé nunha cousa que noutra, pero que os incendios son un problema, pois é unha realidade, e nós pensamos que non, efectivamente, non se fai todo o posible para tallalos. A pesar desos incendios que xa non son, sei se son de quinta, sexta ou sétima, xa non sei en que xeración van, pero que cada vez, pois, sí, o cambio climático, as condicións que se dan a veces moi favorables no verán de alta temperatura, ventos, todo demais, os fai difíciles de frear frente a unha política forestal fracasada, desde o meu punto de vista, unha política de dinamización do medio rural pois que tampouco consigue os resultados que se cabrían esperar, e, polo tanto, siguen estando aí os incendios, e este verán pois non nos tocou a nós, tocou noutras zonas de Galicia, pero sempre estamos con esa espada de Damocles sobre a nosa cabeza cando chega a época veraniega na comarca do Barbanza, na Serra do Barbanza, porque sabemos que é unha zona de alto risco, e, bueno, este ano vimos como lle tocou outras zonas, desgraciadamente, tamén de alto valor ecolóxico e de todo tipo, económico e social, e que están destruídas, non? Entonces, eu podo facer moita reflexión sobre cada un dos puntos que propón o BNG, pero me gustaría incidir en algúns que teñen que ver directamente con o noso Concello. Non? Recordo, fai poucas semanas, tiven que ir a Coruña, sustituindo ao señor alcalde que estaba noutra reunión en Santiago, e asistín a unha reunión convocados pola Consellería de Medio Rural para falar deste tema, e, bueno, a verdade que nos chamaron para pedirnos os concellos que estivéramos en garda frente á posibilidade de que se estenderan os incendios a nosa zona. Por sorte, pois, a climatoloxía cambiou e xa aquí descendeu o risco. Pero ali alcaldes e alcaldesas, concelleiros, concelleiras de todos os grupos políticos, e insisto na palabra todos, do Partido Popular incluído, manifestaron queixas
sobre como funcionan os convenios que temos co Concello e as axudas que se reciben. Situacións como motobombas que levan no taller moitísimo tempo e queixas sobre distintos asuntos que nos inciden directamente no noso Concello e o convenio que se firma todos os anos cas brigadas que eu levo escoitando mismo desde o 2015. As mismas queixas formuladas diante dos mismos responsables e que non dan feito cousas para corresilo. Todos os concellos temos problemas para contratar os brigadistas, unha exigencia de titulación exagerada por un traballo que dura 3 meses e que nadie está disposto a dedicar a súa vida a traballar 3 meses ao ano, evidentemente. E, bueno, dificultades de contratación, se unha brigada empeza antes, cando empeza outros, pois abandonan esa brigada e se contratan outro concello, bueno, unha serie de problemas que levamos pedíndolle solucións e que non se dan dado. Problemas como cando estamos en alto risco, a brigada, que son 5 persoas, se dedican a vigilar e non fan o seu traballo de prevención e desbroce. Fai desde sempre que se está pedindo que eso cambie e que a vigilancia organicen de outra forma e que as nosas brigadas pois se dediquen á prevención ou, bueno, a fórmula que sexa, porque fórmulas hai moitas posibles, pero o certo é que a nosa brigada estuvo pois casi todo o mes de agosto vigilando e non estuvo facendo as súas tarefas de prevención, que despois son as que efectivamente pois poden ter eficacia na prevención dos lumes. Por lo tanto, cando eu escoito aos responsables políticos do Partido Popular dicindo que todo está ben, que hai recursos suficientes, que todo se fai o mellor posible, non é certo e o saben, e o expresan os propios membros do Partido Popular en esas reunións. Tamén cando foi a vaga de lumes aquí o gran incendio de Boiro que afectou a todos os concellos, tamén pudemos asistir os alcaldes naquel momento que tínhamos esa responsabilidade xunto coas comunidades de Montes en unha reunión co conselleiro de Medio Rural. E a verdade que as palabras que escoitamos ali, a verdade que eran as mismas que se levan escoitando desde fai moitos anos. Pero, bueno, a verdade que tiveron éxito, sembraron a esperanza entre as persoas que o escoitaban. Pero pasaron varios anos e as medidas que ali se propuxeron siguen sin existir. Esa ordenación do monte necesaria, esa repoboación con frondosas, que, por certo, ao mesmo tempo que recoñecen que son efectivas frenando os incendios, tamén din que, bueno, arden igual. Arderán igual, pero hai sobrados exemplos demostrados onde frenan o avance dos incendios e son formacións boscosas que son máis dificilmente combustibles que os eucaliptos ou incluso que os piñeiros tamén, por suposto, que é outra especie que está moi relacionada co tema dos incendios. Por lo tanto, esos pasos que se deben dar, esa ordenación do monte, esa revitalización do medio rural, non se dá. O abandono do monte, o caos, a desorganización que existe nos terreos, non fai falta nada máis que ir a Culota, a Serra da Barbanza de un paseo, e vemos como intereses múltiples conversen ali no monte, que son moitos que conversen, desde uso de ocio deportivo, gandeiro, forestal, etc., pois deberían de estar ben ordenados e debería de planificarse esa maneira de que o propio monte teña maneira de frear os avances dos grandes incendios. E non se fixo nada. Dentro, cando volva a haber outro gran incendio aquí no Barbanza, volverán a facer unha reunión, nos volverán a decir esas palabras fermosas de ordenación de zonas dedicadas ao pasto, zonas dedicadas a bosque, zonas... E non se dan pasos despois. Por lo tanto, eu creo que queda moito por facer, que os incendios van a ser un risco que, por desgracia, o cambio climático non vai frenar o Partido Popular na Xunta, nin o PSOE no Estado, nin ninguén, porque a día de hoxe tería que ser algo global, pero sí que podemos facer moitas accións de mitigación e entre elas pasa por a ordenación e por fortalecer esos recursos, que eu quería tamén, me esquecín antes de decirlo, facer fincapé na proximidade. A veces, eu aquí, en moitas ocasións, foi Protección Civil que nos salvou de chegar a ter algún incendio moi grave. Recordo unha zona da Crocha, moi preto das casas, e que as motobombas... Vaya rematando, por favor. Sí, rápidamente. As motobombas de medio rural non chegaban e chegaba o camión de Protección Civil ali, frenaron un incendio que podía ser gravísimo. Creo que deben de reforzar o apoio ás agrupacións que funcionan e creo que os concellos deben de dotarnos ben, porque a proximidade, a chegada inmediata, que decía tamén el Concello de Benegá, que claro, 6 focos, si se actúa rápidamente, se poden frenar. Cando xa está o incendio en marcha, a veces se volve moi complicado. Bueno, seguirei se é necesario na seguinte intervención. Grazas. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, buenos días. Creo que todos coincidimos que hoy fue una situación extraordinaria, complicada, compleja y que nunca se había dado. Eso no exime de que se hayan cometido errores, probablemente, y que las cosas se puedan mejorar. Pero sí que me gustaría matizar ciertas de las afirmaciones que ustedes han hecho. Es decir, no es cierto que solo se empleen 10 millones de euros para la prevención. El presupuesto del 2018 es de 25, este año es del 50, está agotado, bueno, no agotado, pero sí que está invertido mayoritariamente. Hay 29 millones para
para la extinción, incluso ya, creo que los medios, miren, siempre son escasos. Cuando suceden incendios, 30 incendios diarios en 30 núcleos distintos, en 30 ayuntamientos distintos, es muy difícil atenderlo a todo. Cuando la virulencia del fuego hace que, según los técnicos, y lo dicen los técnicos, y para eso son técnicos, incluso hubo fuegos que eran totalmente inextinguibles, hay que dar prioridad a las personas y las viviendas. Y es cierto que la tarea más importante, o quizás la que más se necesita, es la prevención, pero para eso también se necesita la implicación de, primero, los propietarios, segundo, las administraciones, y tercero, los medios necesarios para hacerlo. Creo que se está en esa dinámica y que todos hemos aprendido la lección de que las circunstancias tienen que cambiar y hay que empezar a ser más exigentes. Hablan ustedes de la franja secundaria, y es cierto que es una problemática y es un trabajo dificultoso, engorroso, me supongo, en ocasiones, y incluso que, independientemente de la buena voluntad de todas las partes, muchas veces es difícil llevar a cabo. Pero quiero recordarles que también hay un acuerdo con la FEGAM, con la Xunta y con los ayuntamientos para subvencionar el desbroce y la limpieza de las franjas secundarias, que, oye, en este ayuntamiento creo que no se ha realizado en demasiadas ocasiones. Incluso no sé si el convenio está vigente o no. También es cierto, como dicen ustedes, que, oiga, esa dificultad, pero quiero recordarles que eso se aprobó en el 2007, cuando gobernaba el bipartito. No es verdad, oiga. Y entonces, si ustedes lo aprueban y exigen a los ayuntamientos que hagan esa labor administrativa y le dan esa competencia a los ayuntamientos, no pueden criticar ahora a los que no lo impusieron. Es decir, oye, yo entiendo que cuando están en un sitio es una cosa y todos entendemos cómo es la política. En cuanto al tema de realizar población y crear medios y toda esta historia, es lógico, pero creo que hoy lo más difícil que nos encontramos, y es un problema social, es que la gente es libre de estar y establecerse donde quiera. Y eso lleva un problema añadido, que es el abandono y la dejación, sobre todo, más que abandono, de ciertas actividades agrícolas, agropecuarias y de pastoreo que antes se realizaban y hoy no se realizan. Es difícil, es una labor muy complicada y muy difícil, y que realmente no se revierte por medios. También recordarles que, mira, hablan ustedes de la precariedad. 2/3 del personal de extinción está fijo todo el año. 1/3 está a 9 meses y en el 2025, en el 2026 ya van para 10 meses. Y realmente son gente formada y preparada. Que los medios son escasos, sin duda. Que me dice el concejal, oye, es cierto, yo estuve en ese incendio de la Croce, que fue al principio además de su mandato. Que lo recordás, sí, fue a los pocos meses. Y es cierto, pero oiga, en este ayuntamiento tenemos un camión motobomba cedido. Si ustedes no han conseguido más medios, yo no sé si han tenido ustedes conseguido más medios contra incendios, pero tenemos un camión, y está claro que hoy hay que dar las gracias tanto al personal de Protección Civil, en nuestro caso, como toda la gente y voluntarios que han actuado en estos incendios para hacer que sobre todo que las desgracias humanas no existieran y que las desgracias materiales fueran lo menos posibles. Pero a veces lo que hay también es gestionar los medios necesarios, y a lo mejor también hay que implicar a la Diputación. Habrá que afrontar esto de forma más genérica de lo que lo hacemos. Yo creo que no es un tema de buscar justificaciones. La realidad es la que es. Es cierto que el presidente del Gobierno dice que esto es cosa del cambio climático. El ministro de Interior manifestó que las comunidades estaban gestionando con acierto y eficacia la crisis de los incendios y que por eso no intervenían de oficio. Pues oiga, porque la realidad es que cuando el problema se generó con una virulencia y unas circunstancias climatológicas que creo que todos coincidimos que fueron únicas, donde incluso los medios aéreos cuando descargaban el agua a la superficie ya no llegaba, con lo que era imposible atajarlos cuando las dificultades geográficas eran las que eran. Es cierto que podemos mejorar muchas cosas, es cierto que podemos sacar lo de los eucaliptos, pero como bien decía la portavoz, la compañera concejala del BNG, en el caso de Orense no representaron ni el 1% de la masa quemada. Entonces, bueno, es una problemática, supongo, muy transversal, muy compleja, y que requiere distintas medidas que se están adoptando y que se va aprendiendo sobre las circunstancias. Oye, ha ocurrido una desgracia, se han establecido ayudas para la recuperación de la vivienda, para las granjas agropecuarias y sobre todo las ganaderas.
Y oiga, el 95% de las solicitudes de ayuda se han... Señor consejero, por favor. Ya se han vaya. atendido. Y hay que, oye, modificar y reforzar, pues eso, la vigilancia y sobre todo el trabajo en las franjas secundarias en los pueblos como nuestro y en otros distintos, incidir sobre todo, creo que, aunque sea una tarefa dura, difícil, incluso a veces políticamente desagradable, exigir a los propietarios que hagan su función y su labor, que es limpiar. Grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira portavoz do BNG. Gracias, señor alcalde. Bueno, eu quería que saíramos dunha vez desa ecuación que fai o PP sistemáticamente con calquera cousa, que é catástrofe igual a unha desgracia que veu do ceo, que non la mandou non se sabe quen, que isto é unha maldición bíblica. A desgracia realmente que temos en este país é que goberne un partido que se chama Partido Popular, que é absolutamente insolvente, e tenno demostrado, insolvente precisamente na resolución de cando hai problemas. Dixenllo antes, houbo 6 focos iniciais, justamente, e aquí quero volver a incidir, acabo de decir vostede, señor Durán, en un territorio onde efectivamente a masa arbórea precisamente non son eucaliptos. 6 focos donde en teoría non tería que arder coa rapidez que ardeu, e a Xunta nun primeiro momento, 6 focos, volvo a insistir, si quere os cito cales foron, a Xunta ni estaba ni se le esperaba. 6 focos. Que pasa? 6 focos son un problema. Que 6 focos se convirtan en 6.000 focos por inacción absoluta da Xunta de Galiza son unha desgraza. Entón, conclusión, cal é a desgraza? Pois que teñamos gobernando na Xunta de Galiza un Partido Popular que no 2017, cos incendios graves do 2017, se tomaron unha serie de acordos no Parlamento Galego e pasou, e lo digo así con esta rotundidade, pasou absolutamente dos acordos e das recomendacións dos expertos, non das recomendacións do BNG ou de outros partidos que estaban en ese momento no Parlamento, non, pasou completamente da recomendación dos expertos. E claro, eu non parto de que isto sea unha desgracia, o sea, o incendio non é unha desgracia, o incendio é un problema, a desgracia é que a xestión, o sea, quen ten que xestionar ese problema convirte todo en unha desgracia. Polo tanto, a desgracia é que teñamos este goberno que temos. Claro, porque agora podemos decir, claro, efectivamente, aprendemos, vamos aprendendo e para la próxima... Non, pero que decía yo o señor portavoz de Nos Pobra, es que para la próxima levámoslo dicindo moitos anos. Pero vou poñer o exemplo que puxen antes porque o mellor non quedou suficientemente claro. Primeiro lugar, señor Durán, por moito que lle conten e que lle manden o argumentario e lle digan exactamente lo que tiene que decir, vaya vostede aos orzamentos da Xunta de Galiza para este ano e verá que os orzamentos para prevención son exactamente 10,3 millóns. Non son 20 e pico como acaba de dicir usted, ou 50 ou non sei cantos dixo. Son exactamente 10,3 millóns. E voulle dicir como se desglosan eses 10,3 millóns. 2,3 millóns precisamente para a limpeza, prevención, estou falando de prevención, precisamente para a limpeza de faixas secundarias en parroquias priorizadas. Mire, destes 2,3 millóns de euros que son para esas 157 parroquias priorizadas que dixen antes, resulta que o prazo de limpeza que establece a propia orde ten que realizarse antes do 31 de maio. Sabe cando sacou a Xunta o contrato? O 20 de xuño, despois de acabar o seu propio prazo. En este momento, os 2,3 millóns siguen sin adxudicar. 5,4 millóns de axudas en prevención para comunidades de montes. Desbroces, cortalumes, etc. Resulta que o prazo de presentación era no mes de febreiro e o prazo de resolución era no mes de xullo. Mes de xullo. O sea, xa en plena época de incendios, plazo de resolución, 5,4 millóns de euros. A día de hoxe ninguén recibeu un peso porque están sin adxudicar. 5,4 millóns en prevención. 3 millóns de euros para cortalumes, puntos de auga e outros elementos ou outras medidas de prevención. Saiu en novembro do ano pasado e a día de hoxe, a dicir, vai a facer un ano, aínda non se adxudicou. 10,3 millóns de euros para prevención, exactamente para a prevención nos orzamentos da Consellería de Medio Rural, que están todos no limbo. Entón, de que me ven dicindo que temos que aprender?
Claro que hai cousas que temos que aprender e que hai cousas que son novas, pero temos que estar preparados, porque o noso país resulta que é un país donde se repiten ano tras ano en distintos sitios os lumes. E aquí vemos unha xunta que cando ven un lume bota as mans á cabeza, ten a xente de vacacións e mentras sale na televisión dicindo que el Estado non pone medios, pero ela ten a súa propia xente de vacacións e ten 10,3 millóns de euros sin adxudicar. É unha verdadeira vergonza, é un verdadeiro caos. E non o di, cuidado, que tamén non o di só o BNG. Aquí estivemos vendo durante todo o verán, por certo, por primeira vez, que non é xente que adoita normalmente salir públicamente porque teñen medo. Pero membros, moitos, membros das propias brigadas da Xunta saliron públicamente a decir que isto era un descontrol, que era un caos absoluto. Alcaldes e alcaldesas das zonas máis afectadas que se viron absolutamente sós. Eles, os alcaldes e alcaldesas deses concellos de todos os colores, maioritariamente do Partido Popular, e os veciños e veciñas. Por lo tanto, non só temos que aprender, sino que ademais do aprendido e do que nos recomendaron os expertos e dos orzamentos, pois hai que executar e hai que poñer as medidas en marcha que xa se dixeron no ano 2017. Por lo tanto, aquí hai unha ecuación e hai que desfacela dunha vez. Hai que facerlle entender a todo o mundo, empezando polo propio Partido Popular, que os lumes non son unha desgracia. Os lumes son un problema, como pode ser unha riada, como pode ser unha inundación, como pode ser calquera problema, efectivamente, que nos pode vir. Ahora ben, eso é o problema, e o que convirte ese problema en desgracia, en caos e en catástrofe, é a inacción e a xestión absolutamente nefasta do Partido Popular. Mais nada, gracias. Moitas gracias. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Vips. Ben, nada, moi breve. Bueno, o argumentario, claro, que non teña conocemento de como funciona a administración, como están divididas as competencias, como poden ao mellor ser, pois poño por exemplo meus pais, se escoitan ao señor Durán, o argumentario cojonudo. Nós poñemos tantos medios, pero hai que implicar a todo o mundo, os concellos, a Diputación, o Estado. Vale, hasta aí, claro, que non o sepa, pois pode estar a comprar ese argumento. Pero mire, é que os concellos non teñen competencia en prevención de incendio, non é deles, absolutamente para nada. Usted nos decía, pidan ustedes motobombas, é que a nós non nos corresponde pedir nada. Nos podémoslo facer? Sí, pero simplemente por lo que dixo o Concelleiro de Medio Ambiente, por se hai un foco poder atendelo antes posible, pero a nós non nos corresponde como Concello, porque ademais nós xa asumimos competencias que é, insisto, dixenlo antes, a notificación, así como a limpeza de algunhas cousas que a nós non nos pertenece, que xa bastante facemos. Entonces, claro, isto de non, a culpa é do Concello que non notificou, a culpa é do Estado que non me manda medios. Non, miren, asuman as súas competencias, asuman que a prevención e a extinción é cousa de ustedes, que ademais ven no Estatuto de Autonomía. Se non lles gusta, pois digan que non a queren, pero non nos veñan con ese argumento falaz. Encima, bueno, xa dicir é que as diputacións tamén se teñen que implicar. Bueno, sí, e as mancomunidades e os consellos abertos tamén. Entonces, bueno, é un pouco de cachondeo. E despois, bueno, pois simplemente comentar que cando non aprendemos dos errores, pois estamos condenados a repetilos. En 30 anos eu penso que, bueno, se pudo haber aprendido. Pero máis, se algo deixou, se hubo unha lección que sí que deixou os incendios, non sei se foi no do 17, 18 ou 19, non sei exactamente onde foi, pero foi nun sitio realmente medioambiental precioso. Non sei se algunha vez estuveron ustedes en Folgoso do Courel. Ali era un incendio tamén moi virulento. Unha das parroquias, unha das aldeas que se chama Froxán, que é unha aldea pequeniña que estaba pois a 15 minutos andando de Vilamor, onde eu estuve en 6 meses vivindo. Froxán non se queimou por un único motivo, non porque chegaran os medios, nin os helicópteros, nin os avións, simplemente porque había frondosas rodeando esa aldea, punto. Esa aldea non ardeu por ese motivo. Entonces, como decía antes o concelleiro de Medio Ambiente, son eficaces para ese tema. O que pasa, bueno, non se aposta pois por este tipo de árbore autóctona. Entonces, bueno, está claro que en 30 anos se pudo haber aprendido e se pode, desde logo se poden facer. Sí, gracias, señor alcalde. Desde agora se poden facer moitísimas máis cousas, pero bueno, a min o que máis me molesta é isto de sempre querer escurrir o bulto das competencias a todo o mundo, administracións locales, que son as que menos
forza poden facer ao Estado ou a calquera. A min é unha cousa que nunca entenderei, é que, bueno, pero, bueno, é moi do PP eso. Grazas, señora concelleira do PSOE. Grazas. Bueno, canto dá o bipartito, señor Durán. Sempre que pasa algo, volvemos ao tempo do bipartito. Gobernan en Galicia máis de 30 anos. Eu creo que xa está ben de nomear o bipartito. Agora tamén vai a ter a culpa o bipartito de que isto ocurrise. En fin, bueno, eu quero aproveitar este último turno de palabra que teño para dar as grazas aos profesionais do SPIF, ás brigadas municipais, á UME, á Abrif Laza, á Protección Civil, á GES, gracias a todos os voluntarias e voluntarios, grazas tamén, por suposto, ás veciñas e veciños que defenderon as súas casas e a súa contorna, porque sin eles a traxedia sería moitísimo maior. E en conclusión, para rematar, decirlle que sen prevención non hai futuro, porque a Xunta deixou 8,4 millóns sen executar mentras Galicia ardía. E iso é unha vergonza, é inadmisible. Ten que haber unha cobertura total das prazas do SPIF e planificación por distritos, porque é cuestión de seguridade cidadá. Non é Madrid, nin os pirómetros, son as competencias e as responsabilidades da Xunta de Galicia. O 2025 ten que ser o ano do cambio real. Lei reactivada, servicio profesional e prevención todo o ano, aumento de franxas de seguridade dos núcleos de poboación. A Xunta, señor Durán, a Xunta chegou tarde, sen previsión, sen prevención e sen o persoal necesario para facer fronte a unhas condicións extremas que, ademais, xa estaban anunciadas. Despois de tantos anos do goberno do Partido Popular, a realidade é bastante clara. Recomendacións de expertos ignoradas. Unha lei integral de incendios anunciada e esquecida nun caixón. Medidas sen executar e responsabilidades sempre... Vaya rematando. Remato agora mismo. Sempre desviadas a terceiros. O presidente Rueda demostrou unha deixación de funcións inadmisible. Grazas. Señor concelleiro portavoz de Nos Pobra. Ben, vou intentar non ser repetitivo, porque ao final somos varias as persoas que intervimos no mesmo sentido, pero, bueno, vou centrar un pouco no que dixen antes, e unha cousa que a veces me molesta cando fala o portavoz do Partido Popular, non, que sempre nos bota en cara que non pedimos, que non vamos aquí, que non vamos alá, o que nos falta eso, esa capacidade de ir a falar cos conselleiros, co presidente, con quen faga falta para conseguir cousas. Eso realmente sempre é un problema da rede clientelar que se monta o Partido Popular entre os seus concellos e os que non son da súa cor. Isto non é un problema de que aquí o alcalde actual ou eu no seu momento fóramos aquí ou alá a pedir unha motobomba. Eso ten que ser unha planificación a nivel global de Galicia, non é que vayamos nos a conseguir aquí unha medalla por ter 3 motobombas na Pobra e que en Ourense non haya ninguna. Ten que ser unha planificación a nivel galego. Que me está dicindo a min, vostede pide unha motobomba, claro que pedimos, e se pide continuamente. E na reunión esta que falei de alcaldes, a pediron moitos alcaldes e alcaldesas unha motobomba, os que a tiñan mellor, porque xa están caducadas completamente e o seu período de funcionamento óptimo xa fai tempo que está pasado, pois entonces o piden todos os alcaldes. Eso non é un mérito ir a pedir cousas. O mérito é facer unha planificación de país a nivel galego daqueles son as necesidades dos concellos e darlle resposta xeneralizada e non en función de onde temos un achegado, un destacado dentro da nosa organización. Entende? Como se solucionan as cousas. Esa proximidade a da Protección Civil, pero tamén a dan dotacións de outro tipo. Solucións se me ocurren moitísimas para poder facelo. O que sei que a día de hoxe son moi deficitarias a nivel galego. E esa prontitude, esa celeridade en poder actuar, claro, cando temos necesidade de desplazar todas as motobombas, os avións e todos os medios a un lugar, a cousa xa é que o problema xa está descontrolado e desfasado. E efectivamente aí xa vigilar eso e frenalo pois é complicado. Eu vivino e sei que é difícil, pero que nos veña ahora que están aprendendo, xa o dixo o portavoz do Benegal, sigue aprendendo, vamos aprendendo moito tempo. E eu xa dixen antes que levo escoitando as mesmas cousas moito tempo. Quero escoitar, fixemos isto, que nos comprometéramos, e, bueno, sigue sen funcionar. A ver cando pasa eso.
pero non pasa. Eu quero ver plantacións de frondosas, quero ver como se lle axuda as comunidades de montes, como se facilita, como se incluso se negocia, como se media entre os distintos intereses que hai. Ainda salía fai pouco unha comunidade de montes daqui do noso concello queixándose pois do conflito que hai cos gandeiros que queren ter espacio libre para que os seus animais podan pacer e dificultan as... Bueno, pois habrá que ver como se conxugan esos dous intereses e poder plantar frondosas que frenen, que fagan de barreira a cando avanza o lume de maneira descontrolada. Habrá que facer faixas dedicadas especificamente a pasto, sin ningún tipo de ni de arbusto, ni de toxo, ni de nada, que tamén frenan. Eso é do que nos falou o conselleiro nesa reunión que dixen antes. Son actuacións, porque cando falamos das faixas secundarias son importantísimas, pero as faixas, o único que van a facer, que non é pouco, é impedir que cheguen as vivendas, claro, é o fundamental. Pero o resto do monte xa pode arder todo, ainda que teñamos as faixas secundarias perfectas. Por tanto, hai que atender tamén o outro. Sigo dicindo, é difícil e complicado unha vez que o incendio está en marcha, pero medidas que levamos escoitando desde fai moito tempo ainda non se deu un paso para que podamos decir, bueno, pois non son tan útiles ou funcionan de maravilla, vamos a ver se o facemos en todos lados. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro portavoz do PP. Bueno, mire, yo no sé si tenemos que flagelarnos porque somos culpables de que haya incendios, pero yo creo que la culpa no es, como dice la concejala del BNG del Partido Popular. Si no queremos ver la realidad, es difícil darle una solución, pero la realidad es que se está actuando en todos los frentes posibles para estas historias y que también todo evoluciona, todo va modificándose y que hay que ir adaptándose a esas circunstancias. Del plan del 2017 que se aprobó por unanimidad en el Parlamento, el 90% de las medidas están aprobadas, ejecutadas. Usted ya sé que me va a decir que no, igual que me va a decir que los 50,5 millones del Pladiga no es cierto y todo está. Yo eso lo tengo claro, que al final tenemos datos distintos y yo me fío de los que me dan y usted se fía de los que usted tiene. Pero también es cierto que, miren, en el plan forestal que se aprobó hace un par de años se consiguió incrementar un 50% la superficie de frondosas, pasando de 400.000 a 620.000 hectáreas. Se incrementó el número de hectáreas de monte ordenadas de 117.000 a 500.000 y aún así, mira, han ardido hectáreas de monte ordenado. Lo que ha ocurrido este verano es curioso. Yo no sé si el origen fueron 5, 6 o 7 o 1. No. Es igual el número. Sí. Lo que sí tengo claro es que el problema es cuando se producen 30 y pico incendios diarios con las temperaturas que teníamos después de 45 días sin lluvia y con el viento que había, pues hay cosas que son imposibles. Y cuando lo que hay es que dar prioridad a los vecinos y a las viviendas, pues oye, ocurre lo que ocurre. Creo que no es que nadie buscara, pero es una realidad y que realmente yo creo que todas estas cosas se entienden, se reconocen, se estudian y se evoluciona para tratar de afrontarlas. En cuanto a las competencias, son las que son, sin duda. Lo que es curioso es que cuando ustedes las aprueban estando en las juntas están bien y cuando están en aquí pues están mal. Creo que cada uno tiene que admitir sus historias independientemente que es un trastorno y lo reconozco. Dicen quién no llega. La Junta no llega. Hombre, la Junta estuvo allí desde el primer día. El presidente de la Junta estuvo desde el primer día. El presidente del Gobierno y yo, con esto no es el tema de echar culpas y buscar justificaciones. Llegó cuando llegó. Los medios que se le pidieron no llegaron. Oiga, no se aprobó todavía. No, es que no se aprobó todavía en el Gobierno de España la declaración catastrófica para que la gente pueda cobrar. Las ayudas de la Junta están ahí desde la semana siguiente y en la mayoría están medidas ejecutadas. Entonces esto es todo muy fácil decir, oye, hacer demagogia sobre algo que debía estar fuera del ámbito de ese tipo. Pero bueno, entiendo que políticamente hay que aprovechar las circunstancias y entiendo que por mucha realidad social, económica, de implantación de frondosas y de medios, siempre va a haber casuística particular y puntual, que será imposible. Usted me dice los 200 personas que estaban, sí, pues probablemente había 200 personas de vacaciones, pero es que legalmente todo el mundo tiene derecho a 15 días de vacaciones en el verano. Y de 3.000 y pico personas, que son los medios que tal, pues oiga, 200 personas no es ni el 10%. Que si podía haber activado o no, no lo sé, pero me supongo que lo desconozco. Pero me supongo que si no se ha hecho es porque legalmente no se podía. También yo sé de casos de personas que estando de vacaciones
han dejado sus vacaciones y se han presentado para colaborar. Hay de todo, hay de todo. Pero si queremos buscar la paja, siempre la vamos a encontrar. Siempre. La única realidad es que hoy nos enfrentamos a una situación compleja, difícil, a la que nunca se ha enfrentado nadie, novedosa, y donde los medios y el planteamiento que existía pues no ha funcionado. Punto. Eso no implica que no se hayan hecho avances, no se haya mejorado, no se haya implementado las propuestas de los técnicos del 2017, pero los incendios han sido distintos y las circunstancias han sido curiosas. Su afirmación de que esto es culpa del Partido Popular, pues señor concelleiro, por favor, entenderá que no la comparta, porque creo que esto es un tema más transversal que todos. Pero bueno, entiendo que en la dinámica política y de la divergencia y sobre todo del enfrentamiento, pues todo vale. Gracias. Pois vai rematar o turno de intervencións a señora concelleira portavoz de BNG. A ver, señor Durán, vamos a falar con propiedade, por favor. E atenda ben, porque xa vexo que da anterior intervención vostede non escoitou, ou non quiso escoitar. Nós non decimos, dentro do BNG, que a culpa dos incendios sexa do PP. Non decimos eso. Pode haber múltiples factores que, efectivamente, provocan os incendios. Agora ben, hai unha responsabilidade previa a cando se producen os focos de lumes, que é, vostede mesmo dixo, unha das circunstancias tan extraordinarias que se deron este ano, pois resulta que era que houve unha primavera moi chuviosa, que houve moita vegetación, moi ben, unhas axudas, xa o dixen antes, perdón, unhas partidas para prevención e para limpeza de faixas secundarias priorizadas, que tiñan que estar feito no mes de maio e que temos a día de hoxe, casi no mes de outubro, sin adxudicar. Entón, hai determinadas cousas que non se fixeron previamente. Agora, non é a Xunta, ou quero pensar que non é a Xunta, ninguén da Xunta, quen vai ali co mechero e planta o lume. Non, que quede claro que nós non decimos eso. Que decimos? Decimos que antes do lume e despois do lume a xestión foi absolutamente catastrófica. Xa yo demostrei antes con datos, non o vou a volver a repetir. E mire, falaba aí da motobomba do Concello, falaba de que non sabía nin siquiera se o convenio deste Concello estaba vixente, etc. Mire, este ano que a imensa maioría dos lumes se produciron na provincia de Ourense, vostede sabe, igual que a min, que a maioría das alcaldías na provincia de Ourense, sobre todo na zona afectada, son do Partido Popular. Bueno, pois fíxese, que pasa? Esos alcaldes e alcaldesas do Partido Popular non tiñan as motobombas operativas. Non tiñan motobombas. Non tiñan os convenios en vigor esos concellos. Non, ese non é o problema. O problema é que aquí se lle cargou no seu momento unha competencia aos concellos da que non teñen ningunha obriga. Por exemplo, vostede tamén sabe que os concellos de menos de 20.000 habitantes, non teñen obriga de ter parques de bombeiros. Por exemplo, o noso. Non temos a obriga. Entón, entre outras cuestións, como vamos facer frente os concellos, sobre todo os pequenos, pero como vamos facer frente aos concellos a cando ven todo isto? Por lo tanto, competencia exclusiva da Xunta que, como en tantas outras ocasións, pois se lle carga, efectivamente, ao máis débil e aínda por riba non se lle dan os medios para atendela. E quero tamén puntualizar, e xa remato, señor alcalde, unha cuestión, que xa non é a primeira vez que lle escoito a PP e tamén a quero deixar clariña. Resulta que agora vai ser culpable o BNG ou a oposición en xeral, verdad?, de que non queremos que os traballadores vayan de vacacións, que todo o mundo ten dereito a vacacións. Claro, evidentemente. Iso é un dereito que temos os traballadores e as traballadoras. Pero, oiga, vostede sabe perfectamente, e na administración en concreto, que hai traballos, a inmensa maioría deles levan a coletilla de que as vacacións sí se producirán de tal a tal fecha, pero en función das necesidades do servizo. Oiga, o que non pode ter vostede a 200 personas dun operativo de vacacións
dun operativo de extinción de lume de vacacións no mes de agosto. Entón, vostede, que é a administración, e aí concordo co portavoz de Nos Pobra, é a administración, pero non ten ningún tipo de planificación, colle e di a 200 personas que se vayan de vacacións en pleno mes de agosto, cando vostede, a administración, ten a potestade de dicirlle, no, oiga, se van a ir, non sei, 10, e os outros se van a quedar. E cando veñan estes, se van os outros. E así como se fai en todos os traballos. Porque vostede vai un domingo a unha urxencia dun hospital e non porque sea domingo o deixan de atender hasta luns. Ali hai médicos de guardia. Pois aquí, o mesmo. Claro, entón, nós non estamos en contra dos dereitos dos traballadores. Todo o contrario. Pero a administración ten que planificar tamén nese sentido. En resumo, nós propoñemos unha serie de medidas que, efectivamente, pode haber moitas máis, son un compendio e que entendemos que poden mellorar todo isto. E a conclusión definitiva é que a Xunta non prendeu o lume, pero a Xunta tiña todo en unhas condicións que propiciaron ese lume e pós incendios a xestión foi catastrófica. Lembremos la famosa frase de quen nos goberna, do máximo responsable presidente da Xunta, cando despois de arder en casas, animais, de todo, dixo que aquí lo que máis ardía eran pedras e matos. O sea, eso é hasta insultante. Máis nada, grazas. Moitas grazas. Pois vamos a proceder á votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Pois queda aprobada a moción por 7 votos a favor e 6 en contra. 6. Pasamos agora ao punto número 5, moción do Grupo Municipal do PP relativo ao arranxo e mantemento do Parque Infantil do Castelo. Ten a palabra a señora concelleira do PP. Sí, ben. Bos días a todos. Moi brevemente. Esta moción do Partido Popular foi presentada para este pleno antes de que coñecéramos pois a intención do goberno local de facer algunha serie de arranxos no Parque do Castelo. Información que coñecemos pois pola prensa, obviamente, que non nos fomos informados aínda despois de ter presentado esta moción. De feito, si decidimos pois non retirala foi precisamente porque no acordo que solicitamos, e volvo a repetir a través das informacións que temos pola prensa, pois hai un punto que consideramos que tamén é importante que se incluya, que é un punto, está dentro do mismo punto, pero, que se complementa. Así que, o acordo que pedíamos era sustitucións do firme de aqueles, xogos que estaban con defectos ou en mal estado, pero tamén pedíamos mellorar a limpenza e realización dun tratamento antiescorregadizo nas beirarrúas da contorna e accesos ao mesmo. Como xa lle dixen, non fomos informados, aínda que tiñamos presentado esta moción, na prensa, que por donde nos enteramos das actuacións que ali se iban a levar a cabo, non se recolle este punto, por iso decidimos mantela neste pleno. Gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o señor concelleiro de Vips. Ben, nada, moi breve. En primeiro lugar, os que estamos aquí gobernamos, executamos un presuposto e en base a ese presuposto vanse facendo melloras e ustedes poden preguntar, nós non lle temos que comunicar as melloras que vamos ou non facendo, que só faltaría que cada vez que eu fago algún arreglo nunha instalación deportiva eu teña que comunicar. Se queren ustedes pregunten, que están para fiscalizarnos e non estamos nós para informarlles de cada paso que vamos dando. Eso en primeiro lugar. Despois, en segundo lugar, o Parque do Castelo é un dos máis utilizados, nós somos conscientes deso, e o Parque do Castelo anualmente vai tendo diferentes reparacións ao largo do ano, decir, que non é que se faga unha en concreto, nunha fecha en concreto, vanse facendo a medida que van surxindo desperfectos, porque é normal, porque ten moito uso. Eu, por exemplo, non comparto a afirmación que poñen a ustedes aquí na exposición de motivos de forma segura e saudable, é dicir,
seguro, eu penso que o parque é, independentemente de que se poda levantar algo o tapete, este tapete que agora se pon en todos os parques por seguridade. Eu me acordo cando era pequeno había garavilla, levabas uns pequenos puntos e non pasaba nada. Agora, bueno, incrementaronse moito a seguridade, está moi ben, pero, bueno, tampouco seamos alarmistas nin exagerados. Bueno, como xa son cousas que se están facendo, bueno, pois eu vou votar en contra, porque realmente non ten sentido solicitarnos a nós mesmos nun pleno que fagamos cousas que xa estamos a facer. Moitas grazas. Ten a palabra a señora concelleira do PSOE. Bueno, pues en relación a esta moción que presentades o Grupo Popular, bueno, decir que o Partido Socialista vai a votar tamén en contra. E imos a facelo porque as melloras que vostedes nos plantexan, pois parte delas xa están realizadas, non? O parque conta cun mantenimento varias veces ao ano e a concelleira responsable pois xa ten previsto, ademais, facer varias actuacións. Coñecemos perfectamente as demandas da veciñanza. E tamén dicirlle que non lle temos que informar ao Partido Popular. O que é o máis importante é que os veciños e as veciñas da Pobra poden ver xa as actuacións no seu día a día, porque, bueno, é un lugar da Pobra que é utilizado moito polos rapaces e polas rapazas. Entón, claro, tamén me alegro de que se entere pola prensa. Iso quere dicir que está ao tanto e que está preocupada por as cousas da Pobra, que está ben e debe de facelo así. Pero, evidentemente, é un medio pois bo para que vostede se entere. Este goberno cumple co seu compromiso de manter e de mellorar os espazos públicos e seguiremos atentos para que o Parque do Castelo e o resto de áreas infantís, non só o Parque do Castelo, pois conten con condicións o máis seguras posibles e os máis adecuadas. Pero, bueno, reitero que vou a votar en contra porque parte de todo o que vostedes propoñan aquí xa está feito. Gracias. Ten a palabra agora a señora concelleira do BNG. Sí, bueno, nós tamén vamos votar en contra, xa non só polo que acaban de decir, pero eu penso que vostedes si somos conscientes de que é un parque do máis utilizado do noso concello, só hai que ir a miralo como está cheo de nenos e de adultos, pero que vostedes o que piden aquí é a sustitución e reparación do firme. Aquí o que piden, e para nós no parque vai moito máis alá, que supoño que ello explicará a concelleira de servizos o que é municipais. Eso xa se realizou, por suposto que é un parque seguro, donde a gran importancia e a parte central son os xogos, porque os nenos son o que van a disfrutar e iso, como xa yo vai a explicar, pois xa se vai a ter en conta en proxectos futuros. Polo tanto, o único que aquí nos din é sustitución do firme. Polo tanto, non é algo que xa se realizou, que xa se realizou e que a parte máis importante dese parque, que son xa non só reparar, porque está reparado, sino a mellor actualización dos xogos, porque os xogos, hai xogos novos, que somos conscientes que as crianzas o piden, pois, como lle explicará a concelleira de Servizos Municipais, este goberno o ten en conta e o vai ter en conta para executar. Grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira de Servizos Municipais. Sí, pois un pouco está todo dito xa, non? É unha das zonas máis concurridas e máis importantes para as nosas crianzas. O Parque do Castelo, sabemos o uso que ten. Debido a ese uso, pois, evidentemente, ten un desgaste. O chan de caucho non é que teña moitos anos, pero sí que sufreu desperfectos nos últimos meses. Estas obras, xa non só a sustitución do chan de caucho, senón tamén o mal estado no que se encontraban as escaleiras ou algunhas pezas. Somos conscientes desde fai moito tempo. De feito, eu trouxo o presupuesto, é do 9 de maio, está aceptado do 16 de maio. Estas pezas hai que pedilas, desgraciadamente, a China, pois tarda o que tarda. Entón, non se pudo levar a cabo antes as reparacións debido ao retraso das entregas nas pezas debido ao transporte, porque veñen de moi lonxe. Para nós o Parque do Castelo é moi importante, para min concretamente é un que acostumbro moito a ir a él, e realmente vexo que se usa moito por as persoas que vivimos aquí, pero tamén por as persoas que nos visitan. É un reclamo fora do verán, porque moitas persoas de Boiro, de Ribeira, incluso de Porto do Son se achegan
a disfrutar deste entorno que temos tan bo que é o xardín, as terrazas dos bares e tamén o Parque do Castelo, as propias pistas deportivas. Con esa importancia que sabemos que ten, pois estamos preparando, xa yo adianto, porque como nos di que non tiñan información, evidentemente das tareas de mantemento, como xa dixeron, non vos vamos a ter informados, eso sería, pois non sei, un pouco ilóxico, ter que tervos ao tanto das tarefas de mantemento que facemos todos os días porque nos dedicamos a eso. Pois xa lles adianto que estamos elaborando un proxecto e xa veremos de onde podemos sacar os fondos, se irá en orzamentos, se irá en un próximo post, pero o proxecto xa se está elaborando para sustituir na súa totalidade o Parque do Castelo, adaptalo aos novos xogos que, como decía a concelleira do Benega, xa hai no mercado e terá un chan novo e terá xogos novos e poderemos disfrutalo todos. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira do PP. Ben, alégrame de que teñan grandes proxectos e que vayan en beneficio pois, dos nosos rapaces e das nosas rapazas. Eu simplemente facer unha pequena puntualización. Obviamente, a xestión diaria non temos por que estar informados do que quera facer o equipo de goberno. O que sí que me quería recargar é que un paso previo á realización de calquer pleno son as comisións informativas. Penso que é ali donde mellor se nos teña que explicar ou decir exactamente todo o que tiña pensado facer nese Parque do Castelo. E máis, que un entero se deixe de entrar por la prensa, bueno, pues me gusta estar ao tanto e demais, pero que non podo entender desde logo da súa postura é que cada vez que o Partido Popular traia a este pleno unha actuación que considera necesaria para este concello, a súa disculpa para votar en contra xa, pois estamos en elo, só vamos a facer, só tiñamos previsto. Vale, obviamente, como nós non formamos parte do equipo de goberno, pois non sabemos o que teñen ustedes previsto. E a nosa maneira de preguntar, señor Eloi, é no pleno. Eu non teño que vir todos os días ao Concello a decir, oye, mira, vaides a facer algo aquí ou ides a facer algo alá. Non, nos presentamos aquelas mocións que consideramos importantes. E en canto ao acordo, volvo a repetir que sí que hai unha frase que me parece interesante, que non sei se van a facer ou non, que e volvo a ler, así como mellorar a limpeza e realización dun tratamento antidescorregadizo nas beirarruras da contorna e acceso ao mesmo. Ben, esta é a nosa proposta, pois ustedes sabrán o que queran ou non queran facer. Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Vips. Ben, nada, simplemente eu recalco que vou votar en contra porque isto é que son cousas que están facendo, entonces instarnos a facer algo que xa estamos facendo para mí non ten moito sentido. E depois nada, simplemente contestarlle respecto das comisións, eu aí voulle dar a razón, pero é nas dúas direccións, é dicir, as comisións realmente deberían ser máis útiles neste concello, como son noutros, donde aí sí hai ciertos debates, donde se preguntan cousas, pero nin nós informamos ao mellor de ciertas cousas cando veñen a pleno, pero ustedes tampouco preguntan. As comisións ventílanse en 30 segundos e punto. Entonces, bueno, de feito en moitos concellos, sin ir máis longe, se ustedes si ven algún pleno da Diputación de Lugo, moitas veces ao pleno só se leva a votación, porque o resto xa está debatido en comisión. Pero bueno, independientemente deso, insisto, está claro que usted non ten que vir aquí a preguntar todos os días o que facemos ou non facemos, sobre todo a xestión ordinaria, pero bueno, é dicir, usted ten outras canles que non é o pleno para se quere preguntar tamén cousas, entonces, bueno, insisto, isto non dá para máis debate, nada, simplemente o que xa levo dito. Moitas grazas, señora concelleira do PSOE. Ben, pois un pouco para rematar na liña do meu compañeiro Eloi, que é verdade que as comisións informativas pois deberán de valer para ter ese debate entre oposición e goberno e aí pois aclarar dúbidas de parte a parte. Isto viñase facendo así, non se utilizan para eso. Se vos pregunta se hai algunha dúda, non di nada, vos facer non decimos nada, entonces, bueno, pois ao mellor é algo que temos que aprender todos e en comisións informativas pois poñernos e facer ese debate. É verdade o que di
o concelleiro Eloi, que hai moitísimos concellos que debátese nas comisións informativas, en moitísimos, e logo pois a pleno se traen as votacións. Ao marxe deso, o que di como un pouco que é excusa, sempre poñemos a mesma excusa de que votamos en contra porque se está facendo, é un pouco o que vimos dicindo, é un pouco sin sentido votar a favor de algo que xa se está facendo, entonces non lle vexo moito sentido. Tamén hubo un tempo que a este tipo de mocións que traía o Partido Popular, este goberno e incluso o anterior, pois ten votado a favor. Ten votado a favor de algunha moción do Partido Popular, porque é verdade que moitos puntos podémolos compartir. E ademais é bo que o Partido Popular pois diga cousas que pode encontrar ou demandas da veciñanza, non? Para iso tamén so desde a Corporación Municipal. Pero é verdade que logo vostedes tamén o utilizan para estar sempre dicindo que non se fai, que o PP xa o troixo, que o PP xa o troixo. O sea, entonces, vamos a ser cautos, estámoslo facendo, unha vez que se fagan, se non gusta ou non se vai ben, pois presenten vostedes outra moción. Creo que ao final eso foi o que levou a que tamén nós sempre estemos agora votando en contra. Por a miña parte, nada. Moitas grazas. Señora concelleira BNG. Eu sigo sin entender que se isto se explicara nas comisións, iba a cambiar acaso algo. Dependía do que se explicara nas comisións retirar unha moción. Eu creo que o debate vai sobre o punto que aquí se trae para que nós votemos para o sentido do voto. E nós xa manifestamos que é insuficiente. Insuficiente, primeiro, porque non había que ir á prensa. Eu teño unha edad que xa non utilizo o parque, meus rapaces tampouco, a mí miña concelleira, miña compañeira de servicios municipais non me dixo que estaba facendo labores de mantemento do parque e que non mo tiña que decir, porque o que di ela, si diariamente nos temos que estar informando do que ela xa ten que realizar, é que isto sería inabarcable. Polo tanto, pero eu sí que vin o parque vallado cando se estaban facendo esas labores. E xa digo, non son usuaria. Polo tanto, eu creo que aquí a importancia non é si se fala unha comisión ou non se fala unha comisión, porque aquí non estamos debatindo eso. Aquí estamos debatindo o acordo que se nos trae para votación e que eu xa dixen da parte do BNG e tamén pola parte do goberno que é insuficiente, porque o importante desa zona, o que máis se utiliza é a zona de xogos e que as intervencións foron de mantemento, pero que se vai ir moito máis alá. Polo tanto, nós o que non podemos é votar a favor desta moción con ese punto. Gracias. Señora concelleira de Servicios Municipais. Sí, pouco máis que decir. O 15 de setembro, cando presentaron a moción ás 12:30 da mañán, o parque xa estaba vallado. Entonces, bueno, é unha cuestión de plazos. Entón, nós témolo aceptado dende maio. Eu entendo que vos non o superades, pero, bueno, entra dentro das nosas tareas de mantemento. Non podemos votar a favor de algo que xa está casi rematado. O sea, xa cando se presentou xa estaba aprobado, acordado, listo para facer, e ora, cando témolo pleno, xa está casi listo. E non só o que vos pedides, sino máis cousas que eran necesarias, que eu entendo que non sexa a vosa labor ir mirar que o que falla, que non falla, ou sí, non o sei, pero bueno, inclúyense outras melloras ou outras reparacións que eran necesarias para que os nenos e nenas podan xogar no parque, pois, como vos decides, con seguridade. Entón, bueno, eu non teño moito máis que decir sobre isto. Sí que nos parece, quero resaltar a importancia do Parque do Castelo e de que habrá proxectos futuros para melloralo. Grazas. Moitas grazas. Pois remata o turno de intervencións a señora concelleira do PP. Brevemente, señor alcalde, a miña intención, dende logo, non era traer aquí a este pleno o debate sobre o que se fai ou se deixa de facer nas comisións informativas. Simplemente era unha resposta, pois, o que me dixo o señor concelleiro de VIP, de que tiñamos que preguntar, vale? Non volvo a repetir, non teño que vir todos os días ao Concello para saber que se debate no equipo de goberno, e simplemente presentamos deste Partido Popular aquelas cousas que nos parecen que fan falta neste Concello. En canto a que
que si era excusa ou non excusa, de que si se está a facer, de que si non se está a facer, si os temos previsto, si non temos previsto, sigo repetíndome no que dixen fai un momento. Me parece completamente absurdo que cando se trae unha proposta que ten un sentido, e non falo xa en concreto destas, ahora sí que falo de forma xenérica, que algo que se parece que bo para o noso Concello, logo pois se vote en contra delo dicindo que lo teníamos previsto. Eso é o que non vexo normal. Dende logo, alégrome moitísimo de que haya un proxecto estupendo para os rapaces e os rapazas podan disfrutar do Parque do Castelo. Cando vostedes teñan a ben informar, pois veremos se nos parece ben ou mal e traeremos a este pleno outra moción, porque é a forma que temos de preguntar. Gracias. Non sei se... Pois vamos a votar a moción. Votos a favor da moción? Votos en contra? Pois queda rexeitada a moción por 7 votos en contra e 6 a favor. Sí. Vale. Pois nada. Ausentes. Vamos a ir logo agora co último punto da orde do día, que é relativa á moción do Grupo Municipal do PP sobre a rede de saneamento e abastecemento de agua potable do municipio. Ten a palabra o señor concelleiro do PP. Sí. Mira. Bueno, pois vamos a votar entonces a esta modificación. Xa fixera un informe en relación a isto. En realidade, isto é unha moción de carácter político que non debería de ir á comisión informativa e, polo tanto, eles poden solicitar a modificación da mesma. Neste caso, tramitouse como se fora unha modificación, o sea, tramitouse como unha proposición que foi a comisión informativa. Polo tanto, entendo que sí que podemos tratalo e falalo previamente se queredes explicar o sentido do que hai para logo proceder á votación da mesma, no sentido de modificala. O único tema que se cambia aquí é que se meteu as aldeas de Vilariño e Pumadiño, porque son na redacción que quedou nas fora. Non é máis nada, eso aporto, o acordo é o mesmo. Porque hoxe os casados solamente. Votamos agora a modificación. Votamos a... un minuto solo. Nos reunimos aí un minuto, vale. Lede, si queres.
En contra? Abstencións? Bueno, pois queda aprobada a modificación. Vamos a proceder logo, pois, bueno, ten a palabra agora o señor concelleiro do PP. Moi ben. Nadie mellor que eu sabe realmente o que estamos pasando nas aldeas esas, sobre todo durante o verán. Xa non falo de hoxe, que nin sequera teñen agua traída, nos casas en Vilariño e en Pomadiño, pois si que a temos, pero é unha traída dai 60 anos, que non a atende máis que aos veciños, cando realmente non hai agua, pois depende dun voluntario que vai a arreglar a palatera. Este verán pasámoslo crítico, bueno, pasámoslo crítico máis ben aqueles que non teñen o pozo, non? Porque non teñen onde coller agua, os que temos pozo, pois recorrimos ao pozo de agua. Entonces hubo veciños que incluso tuvemos que estar dándolle agua de uns veciños a outro, para digamos que subsistir, nada máis. Entonces o único que pedimos é que se faga un estudio para vou a ler para que sea realizar un proxecto técnico necesario e a consignación do orzamento preciso para a dotación de abastecemento de agua no lugar de Oixo, os casás Vilariño e Pomadiño, e a súa inclusión no seguinte poso ou a cargo do seguinte orzamento municipal. Grazas. Ten agora a palabra o señor concelleiro de Vips. Soe. Bueno, pois... Bueno, a verdade é que sí, faltábanos estes sitios. Eu tamén xa tiña aquí unha pregunta por que Oixo e os casás soamente, porque hai máis sitio. É un pouco mesmo. Eu vou a votar en contra porque xa estamos facendo proxectos. O de Oixo xa está casi en licitación, hai moitos máis en estudio. Falamos de proxectos complexos, sí, pero tamén de proxectos prioritarios para este goberno, como é isto, pois, abastecemento, saneamento. Pensamos que son servicios básicos e esenciais que calquer veciño ou veciña pois ten que poder acceder a ter eses servicios. Para nos garantir estes servicios de abastecemento, de saneamento e as infraestructuras, é de verdade que é unha responsabilidade. Non van todo rápido que quixéramos, porque son proxectos, como decía, moi complexos, pero sí van a ir, son complexos, son proxectos que, bueno, que levan os procesos técnicos que a mellor a xente, pois, di canto tempo, non? E levamos co de Oixo e co do Freixo moitísimo tempo. E é verdade que a mellor a veciñanza, pois, non o entende, pero realmente todos os problemas que ocasiona administrativos de depender da AXI, de tal, é unha burocracia horrible, que ao final evidentemente é un proxecto longo, demasiado longo para o que nos gustaría a nós. Tamén quero destacar que tamén se están facendo estudios noutros lugares que son necesarios do noso concello. Conocemos os lugares a donde hai que levar abastecemento e saneamento, son varios. Estamos en contacto con Viacua e coa veciñanza para ir estudiando os sitios donde hai que levar estes servicios, tendo orzamentos preparados para tamén buscar unha axuda en outras administracións, porque o concello solo non é capaz de asumir os custes destes proxectos, porque son custes moi elevados. En Galicia temos un problema, que temos unha extensión de terreno que é moi difícil poder levar a veces todos os servicios ás casas dos veciños e das veciñas, non? Pero sí que é verdade que estamos tendo ese estudio no noso concello e tendo eses proxectos preparados para poder presentarnos tamén a axudas de outros organismos. E aí
E aí eu tamén quería incidir que aí votamos de menos, xa o dixen en outras ocasións, a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia é a que nos goberna, a todos os galegos e todas as galegas, a xente da Pobra do Caramiñal paga os seus impostos e así como a Diputación nos dá un plan de obras e servicios e nos dá un orzamento que donde incluso a veces nos deixa decidir donde poder emplealo para os veciños e para as veciñas, votamos de menos que a Xunta de Galicia non se preocupe destos servicios básicos como son o saneamento e o abastecemento e se reúna cos concellos e que nos axude a facer incluso un proxecto e un estudio para dotarnos de orzamento necesario para levarlle auga e saneamento aos veciños e veciñas. En definitiva, como xa se está traballando, ademais con rigor e con responsabilidade nestes proxectos, moi pronto, por exemplo, de Ouxo verase xa en proceso de licitación, logo irá o do Freixo, e iremos avanzando nesos. Entonces, por iso, por coherencia, co traballo que xa se está en marcha, votaremos en contra dunha moción que nos está pedindo o que xa estamos facendo, que volvemos un pouco a do Costelo. Bueno, isto parecerá ya absurdo, a mí me parece absurdo moitas cousas que di vostede. É así. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira do BNG. Bueno, imos ver, como non podía ser de outra maneira, penso que todos que estamos aquí, non só o goberno, sino a oposición, unha prioridade pois é executar o que son obras de saneamento e de abastecemento de auga, como non podía ser de outra maneira, e que este goberno xa é exemplo de que o leva facendo, non? Pero, como ven, o que temos que votar pois é o que di a moción. Xa a concelleira de obras dixo que son proxectos moi complexos, xa non só pola elaboración do proxecto, senón polas características moitas veces do que é o propio terreo. Eu recordo a alcaldesa do BNG, donde falando incluso dos perfiles técnicos que tiñamos no Concello e falando deste tema de proxectos, decía que necesitábamos enxeñeiros, non? Para moitas veces diseñar e incluso tomar algún tipo de decisións. Bueno, pero que a maiores deso, no primeiro punto fala da inclusión no seguinte pos ou no orzamento municipal. E nós consideramos que isto está limitando moitísimo o que pode ser incluso a vía de financiamento dos propios proxectos. Proxectos complexos, técnicos e costosos, que non quer decir o que acabas de decir que non se fagan. E despois, outra cuestión, non? Realización dun estudo dos núcleos donde, digamos, que carecen deste tipo de servizos. Eu penso que os servicios técnicos do Concello son coñecedores e incluso se comentaba que había unha aplicación, non, donde se podía pois ver aquelas zonas que carecían destes servizos. E agora vamos falar do absurdo. Quero rematar dicindo que parece mentira a pouca memoria que hai desde esas gradas cando todo ela estamos en ello. Nós non votamos en contra porque estamos en elo. Recorde outros gobernos donde vostede, aparte, era membro do goberno e donde sempre se votaba en contra e o argumento era que estábamos en elo. Falla a memoria, a min creo que non. Nós non é que estemos en elo, senón que non se está facendo e se está executando. E eu acabo de decir os argumentos para non votar a favor desta moción, os puntos concretos. Se nos están pedindo cuestións que tal como van aquí non se poden executar. Moitas grazas. Ten a palabra agora o señor concelleiro portavoz de Nos Pobra. Ben, vaya por diante que o espírito de Nos Pobra é plenamente a favor desta moción. O abastecemento é un servicio básico primordial que debe de chegar a todos os núcleos. É certo, o acaba de decir o Concello do BNG, que nos limita un pouco o feito de comprometernos a poder facelo xa neste poso ou no seguinte orzamento. Sen motivo, aparte decía, o noso alcalde o decía na Asamblea, que eu non quero votar a favor e que en febreiro me estén dicindo que, ou en febreiro do ano que ven, me estén dicindo que non se fixo. Porque é complexo. E por que é complexo? Estos núcleos, que son o Pumadillo, os Casás, Sampaio, As Taras, Vilariño de Arriba, Ouso e algunhas casas do Freixo, son dos máis complicados. Por exemplo, aquí se ten traído a das Carrouchas. Os Carrouchas non era complicado. O que pasa é que desde aquí estamos intentando facer coincidir a actuación de abastecemento ca de saneamento para simplemente aforar costes, pero non era complicado. É complicado en todos estos porque non teñen un depósito que este por encima deles a maior altitude, co cal é necesario instalación de grupos de presión. Un grupo de presión concreto para un núcleo tamén é perfectamente viable. Podía ser para os Casás ou para Ouxo.
Pero si queremos utilizar o mismo núcleo de presión para levar desde Ouso a Vilariño a todos lados, os que están máis preto do grupo de presión van a sufrir un exceso de presión na rede que vai a dar lugar a averías nas propias vivendas e na propia rede. Entonces, cal é a solución idónea? É un depósito en Vilariño. Iso é un investimento que un concello moi dificilmente pode afrontar. Eu non digo que, dadas as circunstancias, igual vai a ser necesario facelo por grupos de presión, porque o cambio climático está aí, as sequías van a ser cada vez máis longas, pero as medidas de mitigación que se falan tantas veces do cambio climático, unha delas é mellorar a rede de abastecemento en lugares onde non existe, onde dependen de pozos e de aguas da traída que son pois non tan... Bueno, aquí ningún agua da traída funciona todo o ano, porque non funciona nin a do río Pedras nin a do río Lérez. Ao final temos que botar da man da do río Ulla. Entonces, efectivamente, dependemos. O estudio concreto non está feito, pero si no seu día Viacua se fixo unha valoración que nos falaba de millóns, 1 millón de euros para arriba, non? Entonces, un concello nun pos non podemos metelo, no orzamento xa sería unha locura. Eu só digo, tenemos que falalo no goberno e temos que ver se efectivamente non queda máis remedio que meter ese grupo de presión e se hai averías, pois hai averías, porque evidentemente o problema vai a máis. Pero eu solicitaría desde aquí á Xunta de Galicia, non estou dicindo que non estén facendo medidas de mitigación, están facendo. As están centrando na digitalización da rede, no aforro de auga, porque é terrible a cantidad de auga que se perde nas redes de abastecemento dos concellos. Nós estamos entre os mellores, pero hai algún que se perde hasta o 40%, quero recordar, da auga que vai pola rede, por fugas e todo demais. Entonces, esa digitalización permite saber onde están os erros, corrixir todo isto. Pero vai chegando o momento de que hai que dar axudas aos concellos para este tipo de actuacións, porque non creo que sexamos único. Os núcleos tradicionais afastados, non somos un concello que ten unha zona rural pequeniña. Non me quero imaginar, pois, Mazaricos ou outros lados onde habrá moitos máis núcleos diseminados que vivirían sempre toda a vida de pozos ou de aguas da traída, de peciñais, e que empezarán a ter problemas. Por lo tanto, se non chegan esas axudas, non sei, xa o digo, tenemos que falarlo pero, por exemplo, o proxecto de Ouso é só o saneamento que estamos a punto de executar, porque o saneamento de Ouso vais a mellor hacia Ribeiriña, non o temos que bombear hacia Cadreche, pero a agua ven mellor desde Cadreche, desde o depósito de Cadreche. Entón, viría por unha obra diferente, digamos. Tenemos que estudiarlo e tenemos que velo. Eu tamén teño preguntado se podemos ir facendo por tramos os grupos de presión e despois, cando este o depósito, conectalos ali arriba e levar toda a agua ao depósito que despois tal. Bueno, me decían que eso é complicado porque os tubos de diámetro non son o mismo, bueno, ten a súa complicación técnica. Pero, bueno, eu quería explicarlo porque creo que, aparte de como concelleiro do Partido Popular, pois tamén como veciño da Lí dos Casás, eu coñezo eso, sabe que, aparte, bueno, recordo que ya axudamos cando foi o incendio a repoñer a tubería. Creo que, bueno, é un problema que funcionou ben hasta, claro, cando chegan as períodos de sequía largos, porque, por exemplo, nas Carrouchas nadie viña a protestar. Viñeron cando o ano que hubo a sequía moi larga e que se secaron os pozos, porque tamén sabe que hai algúns veciños e veciñas que non queren ter ali o servicio municipal porque hai que pagar. Eso tamén mo teñen dito. Pero claro, este problema, cando ao final non tes agua, evidentemente vas a querer que che chegue agua da traída municipal. Bueno, en todo caso, o estudio xeral está feito, agora hai que buscar cal pode ser a solución técnica que as que pode enfrentar o Concello, as que non pode enfrentar, as que necesita axuda e como vamos a solucionar este problema. Nos vamos a votar en contra por eso, porque non queremos adquirir ningún compromiso que nos vayamos a desdecir e isto, pois, o mellor vai máis para o longo plazo. Pero tamén insisto, eu supoño que todos os que formamos parte do goberno, se vemos que a situación empeora, que as sequías son continuas, pois habrá que buscar solucións a nivel municipal e poñer, se fai falta poñer 3 grupos de presión, pois 3 grupos de presión, cada un para o seu, pero é moi caro. Cada grupo de presión e cada canalización, porque a canalización de abastecemento, señor concelleiro, vai rematando, por favor. Podese meter pola cuneta e non hai nin que repoñer asfalto. O caro é o saneamento. Entonces, bueno, eso tamén hai que decilo, que a distancia non é o problema aquí, senón máis ben o feito de que non exista ese depósito, porque todos os demais o temos en altura, se o de Roupión, se o do polígono, se o no baño que está no Alto Maño, ou que sexa. Gracias. Señor concelleiro do PP. Bueno, nós aquí o alcantarillado xa non o pedimos, porque xa sabemos o costoso que é, porque é o complicado que é. Simplemente pedimos a agua non creo que sea tantos millóns de euros, porque simplemente é facer un depósito no alto, el bombear a agua ali, e despois dali xa se reparte por peso. O sea que tampouco non vamos agora a falar de millóns de euros, porque non é verdade os millóns de euros.
Entonces non entendo moi ben eso. Si o alcantarillado comprendo que para algunhas aldeas incluso sería imposible, non? Tampouco non o reclamamos porque normalmente nas aldeas pois todos temos fosa séptica, entonces pois estamos arreglados co tema, pero que a agua non se sabe o que é hasta que realmente non a tes a que han recorrido, entonces por eso pedíamos. Agora que, bueno, si vai a tardar tanto como o saneamento de Oixo, que está aprobado desde o ano non sei cantos, e ainda non fixaste despois, entonces olvidaremos xa de todo, non? Moitas grazas. Ten agora a palabra o señor Concelleiro de Vips. Sí, bueno, nada, simplemente decir que vou votar en contra, non porque non este de acordo con que o saneamento chega a todo o municipio ou abastecemento de agua, simplemente porque aquí o que se votan son uns acordos, o cal nos obligaría, si se aproba, a meter ou no POS ou no orzamento, que estamos agora traballando no do ano que ven, unha partida específica pois para algunha cousa, para algún lugar destes. Claro, o POS, por exemplo, se vos acordades, nós o POS do ano pasado metémolo todo en gasto corrente, é dicir, con o cal permiteu a elaboración posteriormente despois do orzamento. Entonces, se isto se aproba tal e como usted o pon aquí, xa nos estamos comprometendo que a mellor nos dificulta a aprobación do orzamento. Conste que estamos de acordo e tamén conste, vou dar uns datos, se a miña compañeira de obras mo permite, porque os teño aquí frescos. Agora hai 2 saneamentos que se meteron no POS adicional do ano 24 pendientes de licitación, e digo pendientes porque non só teñen a partida presupuestaria correspondente, sino que xa teñen varios dos permisos necesarios. O saneamento de San Isidro xa ten autorización de Aguas de Galicia, ten un informe favorable dos servicios técnicos da Diputación, polo tanto, simplemente é unha cuestión de que este en rampa de licitación. En licitación xa está na plataforma a pavimentación e as pluviais da Devesa ao Castro, e depois o saneamento de Oixo tamén xa ten a autorización da AXI e a supervisión tamén favorable da Diputación. Entonces, bueno, son proxectos que en principio en breves deberían subirse á plataforma de licitación, a veces ten os pliegos e que se verán, bueno, conto que se vexan máis pronto que tarde. Entonces, bueno, sí que se está traballando, pero bueno, é que as mocións o que se aproban son acordos, é dicir, non se a moción nos gusta máis ou menos, o texto é positivo, se aproban acordos. Este acordo, claro, é, pois, digamos, limitarnos a hora de acción de que decidir que se fai co POS, cando chegue sepamos a cantidade exacta, ou mismo no orzamento municipal, que poden surxir pois calquer cousa. Entonces, bueno, pois simplemente explicar isto. Moitas grazas. Señora Concelleira do PSOE. Bueno, pois eu para rematar decirlle que o comprendo perfectamente a súa exposición que nos fixo hoxe aquí e a comparto. Decirlle que nós levamos 2 anos, este goberno leva 2 anos e en ese tempo os veciños das Carrouchas teñen auga, con 16 anos do Partido Popular non o tiveron, pero cal non, eso quere decir que non se van a facer as cousas, sí que se van a facer. E decirlle tamén que comparto todo este debate que tivemos de necesidades de Oixo, do Freixo, de Pumadiño, de Vilariño, dos Casás, e máis, xa lle dixen que bueno, que estamos facendo un estudio de varios lugares que é necesario mellorar. Entonces, que lle quero dicir que comparto o debate? Pois comparto a moción, a preocupación, a exposición a exposición da vosa moción, non? E para repetirme e tamén para que lle quede claro aos veciñas e as veciñas que nos podan estar vendo, o que non podemos votar a favor é ao acordo, porque non votamos ao que acabamos de debatir, no cal estamos de acordo, tanto vostede como eu, senón que votamos o punto do acordo, e o acordo nos pon que temos que facer no seguinte POS ou con cargo ao seguinte orzamento municipal, e iso é o que ao mellor nós non estamos pensando o mesmo, non? Aí temos que ver pois se o cargamos ao POS ou o cargamos ao orzamento municipal, e se non é o seguinte POS, pois ao mellor é o próximo. Entón é ese o sentido de en contra do meu voto.
para que lle quede claro. Entón, nada, espero que se executen. De feito, podemos vernos ali, que xa nos temos que ver no outro lado para outras cousas, e podemos falalo cando tamén nos toque a ir aos casar xa cos técnicos e todo eso. Eu lle podo chamar e invitarlle a que se una a nós e velo ali en situ. Moitas grazas. Ten agora a palabra a señora concelleira do BNG. Bueno, non vou repetir o que é a argumentación, porque creo que xa quedou clara na miña primeira intervención relativa á complexidade dos proxectos e incluso a limitación do financiamento. A parte, penso que, bueno, que é máis interesante para darlle resposta que aquí fale o concelleiro de Medio Ambiente, que coñece moi ben este tipo de servizos de todo o noso concello e incluso a parte técnica, pero sí quero puntualizar algo, porque ás veces se meten argumentos dentro do discurso e do debate que non son certos. Vostedes tardan en facer os proxectos. Vostedes tardan en facer os proxectos pois por varias cuestións. Primeiro, moitas veces por procedimentos administrativos. Neste momento temos moitas obras pendentes de licitar, co cal estamos continuamente en marcha e licitando, e despois por outra cuestión que é fundamental, que moitas obras non dependen xa só de nós do Concello como administración, sino de permisos doutras administracións, na maioría dependente da Xunta de Galicia, donde se tardan meses e incluso algún ano. E, polo tanto, eso retrasa o que é a execución das obras. Polo tanto, sexamos claros agora de falar de retrasos e non seramos demagogos. Gracias. Ten agora a palabra o señor concelleiro portavoz de Nospov. Bueno, incidindo xusto no que decía a compañeira do NG, non é a primeira vez que nos chega un permiso cando xa nos caducou o outro. E temos que volver a solicitar o outro, e, bueno, é un sinfín de complicacións burocráticas. Xa podían falar con Aguas de Galicia, con CAASI, para que den límites máis amplios. A parte que a lei de contratos nova, que se aprobou no 2016, creo, 2017, a tramitación é moito máis lenta que antes. E isto tamén leva a retrasos e a que, mentras tramites, te caduquen os permisos incluso. Bueno, en todo caso, a nosa proposta é esa. Estudiar, mire, sí, o que lle quería explicar, 1 millón de euros, vamos a ver, non lle vou mentir. É certo que cada vez que facía, porque ora o técnico que o facía xa non está traballando en Viaco, pero que non facía, Tono se chamaba, sempre facía mal alzada, vale? E recordo que o orzamento para levar o saneamento a San Isidro salía por 1 millón de euros. Ao final se había facer por unha cantidad bastante máis baixa. Non a mitade, pero casi a mitade. Eu non sei exactamente canto costa facer un depósito ali, tamén dependerá do tamaño que se faga e de moitas cuestións. Pero non é un proxecto pequeno, non é pequeno. Claro, levar agua a Ouso é pequeno, eso pode ir perfectamente nun pos, levar agua a Ouso. Si queremos pensar a longo prazo e solucionar ben o problema e que a agua se reparta, como decía, por gravidade, porque temos que facelo tan alto como para que chegue a Sampaio. Ten que chegar a Sampaio, para que no momento que Sampaio teña problemas ou tal, porque senón despois vamos a ter tamén o mismo problema. E lo que facer, vostede sabe que a Vilas chega desde a Curoto, prácticamente. Chega desde ali. O sea, a agua lévase facilmente dun lado a outro. Pero ten que construirse a infraestructura e repartirse por gravidade entre todos estes núcleos que mencionamos antes, que son os máis problemáticos do Concello e por eso levan tantos anos esperando. Porque os outros que di a Concelleira son eso, alongar unha rede, sustituir unha, por exemplo, que lembro ahora que hai no Maño unha que ten o tamaño no diámetro é o mismo que unha cometida para unha casa individual e claro, faz unha nova casa e xa non dá. Quedan esas melloras, pero son doadas facilmente de afrontar incluso con orzamento propio, que a subvención de calquera tipo que salga por aí, podemos facelo. Pero estes proxectos son máis complexos, máis custosos e eu xa digo, no seu momento dixemos, bueno, habrá que esperar facer o depósito cando se poda, cando salgan axudas, porque estas axudas suboas no seu día. Os concellos que fixeron grandes depósitos non os financiaron con cartos propios, foron con axudas da Xunta, da Unión Europea, onde fora, e que incluso da Unión Europea non están vindo para esta finalidade. Están vindo para o que dixen antes, o de facer auditorías, que nos acollemos a elas, facer auditorías da rede de abastecemento, da rede de saneamento, facer melloras no sistema digital, pero non para construir infraestructuras. Bueno, xa levamos uns anos con esas, agora chegará o momento de que volvan a poder axudarnos a facer estas infraestructuras e poder construir ese depósito que reparta por gravidade de agua. Vostede pon mala cara, bueno, cara non, de decepción de que, bueno, pode tardar moito. Efectivamente, pode tardar moito. E digo antes, e insisto, igual, pois teremos que facer, ainda que sexa Ousos, Casás, que son os primeiros que están, pois levarlle agua mediante o grupo de presión. Pero que se lle levas co mismo grupo a suficiente presión para Vilariño, a que pasa por Casás ou por Ouso,
é exageradamente alta. Entón, eso desfai as redes, non é óptimo. Se pode facer, e, bueno, pues estaremos reparando a rede cada certo tempo e bueno, será o que se hai que facer. Ou poñer grupos diferentes e cada un ca presión adecuada para ir a cada núcleo perfectamente. Tamén se pode facer así, é máis caro, evidentemente. Pero, bueno, o que sí é claro é que non podemos deixar vivendas que pasen períodos sin agua. Eso estamos de acordo absolutamente todos. Moitas grazas. Pois remata o turno de intervencións o señor concelleiro do PP. Sí, bueno, eu escoito falar os conhecimentos tampouco non son moi grandes da situación, creo eu, non? Porque non ten nada que ver as Taras e Sampaio. Nunca vas a poder levar agua de Cadreche hasta Sampaio. Sampaio ten agua suficiente, ten unha fonte grande. Vale, perfecto. É que mira, neste momento, como está todo, ti bombeas agua ao depósito de Vilariño, xa todas as aldeas menos Rouxo xa teñen agua porque xa temos a red. Entendes? A red xa a temos posta. Entón sería levar a agua hasta o depósito de Vilariño. Habería que facer un depósito porque está bastante deteriorado, ten pérdida, ten fugas. E despois en Oixo baixar a agua do depósito hasta Oixo tampouco non sería tanto. Non é tanto, nin levaría tanto tempo, nin tantos permisos, nin tantas voltas. Pasa que hai que ter a voluntade de querer facer. Gustaríame solamente que un verán que vos tocara a todos algo deso e supera deso que realmente é non ter agua na casa. Parece incrível o que é, pero é fastidiado. Bueno, eu creo que quedou moi claro cal é tamén a intención deste goberno municipal, ou sea, para nós é esencial os saneamentos e os abastecementos de agua, pero evidentemente, tal e como se explica aquí na moción, non podemos votar a favor. Eso non quer decir que non vayamos a facer todo o posible por levar o abastecemento e o saneamento a todos os lugares que podamos. Ademais, aquí incluso se di, que se incluya no seguinte pozo con cargo ao seguinte orzamento municipal. Quen sabe, ao mellor hasta a Xunta nos pode dar algo. Que non se cita aquí, que é a que precisamente nos debía dar para este tipo de cousas, non? Porque son... Hai obras que se aprobaron no mesmo xeito, hai anos están sin ejecutar. Bueno, vale, pero estamos en elo, seguro. Ahora mismo, por exemplo, estamos co saneamento... Mira, un dos saneamentos que non se citou aquí, se falou do saneamento de Ouso, do de San Isidro, tamén está o saneamento agora do Conchido, que dou cantidad de problemas, moitísimos problemas, pero que, que esperemos que por fin para a semana este rematado. Vamos a proceder logo a votación. Votos a favor desta moción? Votos en contra? Pois queda rexeitada a moción por 5 votos a favor e 7 en contra. Vamos entón a parte 2, control de órganos de goberno, con un único punto que é rogos e preguntas. Creo que hai unha pregunta en concreto do PP que podedes leela, se queredes. Pero non é por escrito. Tendes unha presentada por escrito. Se non la contesta, pois pegamos. Queredes que a lea eu? Non a queredes ler vos? Xa ya leo eu, que a teño aquí impresa. Preguntástedes ao goberno pasado 30 de xullo unha pregunta e me decides nesta que no pleno ordinario do mes de xullo non está contestada. Evidentemente, pois non vos poden contestar, xa vos dixen que vos iba a contestar neste pleno porque naquel momento non tiña as cifras, non foi prácticamente o mesmo día. Entonces, agora vou a ler a pregunta para que se sepa do que estamos a falar. E cal é a achega total que fai o Concello tendo en conta todas as partidas para a celebración das festas do Carmen do Castelo, Carnaval Quente, Carmen dos Pincheiros e Nazareno. Decirvos que o Carnaval Quente no Concello da Pobra non existe, xa vos lo dixen
Non existe. Xa vos lo dixen tamén no pasado mes, pudeste de lo haber correxido, pero bueno, non pasa nada, é choqueirada de verán. E iso pois non entra na partida de festexos porque entra na partida de mocidade. Non se ría, son dúas palabras bastante diferentes. Entonces nada, en subvencións tamén xa vos lo contestei no outro pleno que tuvemos, pero bueno, vos lo volvo a repetir. 9.000 euros para o Castelo, 35.000 euros para os Pincheiros e 10.000 euros para o Nazareno. Esas son subvencións directas ás comisións. E logo, en festexos, na partida de festexos, en festexos populares, temos unha partida de 174.000 euros, donde van incluídas todas as festas. De aí parte sale para o Castelo, parte sale para os Pincheiros e tamén para o Nazareno. E a parte das tres grandes que temos na Pobra do Caramiñal, tamén nesa partida están incluídas as de Santa Cruz, as festas da Mercé e a de Moldes. Tamén decir que nesa partida, para que tamén a veciñanza, porque, bueno, isto tamén nos está vendo a veciñanza e tamén o sepan, nesta partida non salen, pois, tamén van baños, os plans de seguridade, ambulancias e moitísimas cousas máis que están detrás da organización dunhas festas, non? Traballos e custes que non se ven, porque as festas levan custes máis alá da contratación de grupos, orquestas ou bandas de gaitas ou bandas de música. Quero decir con isto que eses 174.000 euros son para cubrir todos os servicios que se prestan nas festas, porque cando se fala de festas, normalmente sempre se pensa nos grupos, nas orquestas, nas bandas de música, pero hai moitísimas contratacións de moitísimas cousas detrás. Entonces, nada, que sepades que esa é a partida orzamentaria que hai no Concello da Pobra para as festas. Vale, pois gracias. Non sei se tedes outra pregunta. Tiña unha pregunta. Eu recordo que un dos motivos que hubo para comprar o Castro da Croa, e o señor Xosé Loi sabe, era que había unha subvención de 125.000 euros da Diputación para ese tema. Quería saber que pasou con eses cartos. Porque eso xa é de hai moitos anos. O da idade de ferro? Si, non, bueno, eso está parado totalmente. A idade, ese proxecto quedou parado xa varias veces, intentouse activar fai cousa de un ano, pero non foi adiante, está parado totalmente. De todas formas, non, está parado, o sea, eso é un plan da Diputación, o plan de Ferro, depende da Diputación, pero, bueno, non dá ido para adiante, de feito, bueno, non sei cales son os problemas reais que hai aí detrás, pero hai, ademais, bueno, en principio parouse, a primeira vez que se parou foi precisamente porque se quería meter algún concello máis. En principio estaban os concellos de Porto do Son, de Ribeira, de A Pobra, Boiro e Rianxo. Quíxose meter tamén, creo que era Lousame, non? Doudro? Sí, non, Doudro foi, sí, Doudro. Bueno, de feito, pois inclueuse, pero despois volvese a parar. E agora está totalmente parado, vamos. Non sei se lle van a dar outra vez para adiante ou non, pero, bueno, eses cartos quedaron aí, ou sea, nunca se asignaron nin se enviaron a ningún ningún concello, vamos. Están parados na Diputación. O sea, que a Diputación a que ten... Sí. Bueno, tamén quería preguntar se hai algún proxecto ou algo para a Casa da Cadea. Non, de momento non, porque, bueno, a nosa intención é intentar conseguir unha subvención de algún tipo, ou, bueno, unha subvención nominativa da Diputación, ou a ser posible, que é un pouco máis complicado, pero, bueno, intentaremoslo na Xunta de Galicia, a ver si por aí pode salir algunha axuda. De momento, con cargo aos presupostos do Concello, neste momento é inasumible, non? O importante, de todas formas, é que, polo menos, ese edificio pois pasou a ser de propiedade municipal e pertence a todos os veciños e veciñas da Pobra do Caramiñal.
o cal consideramos que de momento moi importante, non? E agora a ver o que podemos facer aí. De outra forma, quedaría seguramente en mans privadas, que sería, pois, desde o punto de vista na miña opinión, pois unha desgraza, non? O sea que en este momento é noso. Se estuveran máis privadas e o recuperaran, pois... Bueno, pois ese é o teu parecer, evidentemente, que eu respeto, pero nós no Concello sí que queríamos que esa propiedade fora municipal. E, bueno, se vos parece, bueno, pois damos por rematado xa este pleno, sendo as 13:57. Moitas grazas.